Saúdos, benvidos. Cando nos referimos a Ourense como Atenas de Galicia, parece que o facemos con certa nostalgia, non? Pero certo é que na literatura, por exemplo, hai novas voces que reclaman o seu oco e entre elas hai moitas ourensás. Hoxe temos con nós a un deses escritores que ademais vai gañando pouco a pouco recoñecemento. Óscar Guzmán, benvido. Hola Laura, que tal? Sempre un placer volver por aquí con estas lerias. Volver por aquí, comezamos no ano, penso que era na pandemia mesmo. En setembro de 21. E foi un principio así un pouco que non nos veíamos nin as caras e agora estamos acostumbrando a sentarnos aquí porque ves con recoñecementos as obras. Agora, coa última novela, contanos un pouco que pasou con ela. Bueno, pois veño ca última novela que ainda non está publicada, pero que tiven a sorte de recoller o galardón, bueno, ainda non o recollín realmente, do 32 Premio de Novela Curta Manuel Oeiro Rei do Concello do Grove. Cada vez que paso por aquí, pois veño con un pequeno recoñecemento, encántame estas cousas. Só os mortos saben a verdade. Unha historia que está ambientada en Ourense, non? Sí, bueno, de feito está ambientada como un anterroz pequeno, é 1 kilómetro. Nace no pobo onde eu nacín, en Vilamarín, e a historia de un señor maior, que no seu momento foi alguén gallardo, pero que agora camiña cun andador, vive na residencia de anciáns, e vai todos os días a Tobar, que hai como 1 kilómetro de distancia, vai tomar o seu licor café, non? Ele séntase ali, toma o seu licor café, lê as esquelas e espera por a morte. E un día destes entra un detective privado de seguros porque acaba de falecer nun atropello unha persona que viviu o último mes, que foi o seu mellor amigo durante toda a súa vida, que compartiron a xuventude, que viviron os primeiros traballos a mili, pero que se separaron de 55 anos e se volveron a topar nesa residencia ancián. Bueno, pois nunha excursión aí que a Ourense, ao Bispazo, unha reunión con rapaces e tal, acabou debaixo dun autobús urbano. En nada, durante ese kilómetro de regreso ata a residencia, porque cando iba a enseñar unhas imaxes que ensinar non ten batería, pois vanse contando a súa vida, non? De algún xeito, pois a premisa desta novela nace en que nos levaremos a sepultura que nunca contaremos. Non me vas a contar máis, porque para saber máis desa novela teremos que mercala. Ainda non hai data, pero si sabemos que a raíz do premio vai ser editada, non? E probablemente no verán. Sí, a idea nesto vai sair con Xerais, nesta ocasión, e les teñen unha programación feita ano a ano, de teoría grande, en principio sairá en xullo, non? En xullo esperemos que os mortos nos conten a verdade. Encanta meterte aquí porque é certo que se nos falamos antes das novas voces da literatura galega, non? Hai escritores cun peso xa específico, os grandes nomes, non? E logo hai unha serie de persoas que estades chamando a porta aí con forza, que pouco a pouco ides logrando acadar un éxito considerable, porque recordamos que co anterior traballo, coas pegas, as que lle temos moito cariño aquí agora mesmo, houbo premio tamén. Sí, pero como morren as pegas foi, con el gañei o premio Vilar Ponte 2025 do Concello de Viveiro, era a segunda novela dunha saga que o seu personaxe fundamental é o inspector Saladino Mariño, un personaxe moi singular, unha novela, neste caso, publicada por Galaxia, e que recolleu, pois, vai camiño dunha 7ª reimpresión nun ano e medio, que as pegas voamos por toda Galicia, que coñeceron un montón de xente maravillosa, que voaron incluso fora do que é a provincia e da comunidade autónoma. Unha obra que, a verdade, que alcanzou un recoñecemento bastante singular. Chama moitísima atención porque é difícil colarse dentro das casas, dado a cantidade inxente que hai de produción literaria, encima en galego, non? Galego. Pero sí hai que recoñecer que hoxe hai moitas librerías, volves a ler galego, a xente está empezando a ler esas historias da terra, e de algún xeito, pois a literatura galega serve para volvernos atrás, non? Para moita xente recoñecer o noso pasado.
No caso da novela da que estamos falando agora mesmo, é que non quero confundirme, destacaba o xurado a súa tensión narrativa, ritmo áxil e un uso fino, o uso dun fino humor e ironía, o sea, retranca. Retranca, somos ourensáns. É algo que me chama a atención porque si comprego un pouquiño en todas as miñas obras con meus personaxes. En Ourense és consciente desa retranca, pero cando saes mesmo a Coruña, ois, mira que humor máis fino, máis tal, e recoñecena, non, como esa retranca. Si, é unha das características, non, porque os ourensáns somos así, temos ese humor agre, non, esa segunda mala leche de que decimos moitas cousas sin dicir moito, esa é unha das características da novela, e despois outra que marca moito é o final, non? O final da novela. Eu creo que cando ti escribes, gañas un premio, tes que levar unha historia que o xurado o sorprenda, o deixe clavado no sitio, porque é a maneira, dada a competencia que hai, grandísima, de moitísima xente, como ti ben dixeches, que escribe de maravilla hoxe en día. Ti chegaches á literatura por amor á literatura. Eu cheguei por amor, cheguei por soidade, cheguei por unha débeda persoal que tiña comigo mesmo na vida. Entonces, con 50 anos, decidín escribir a miña primeira novela. Mira, nunca é tarde. Elexiches suspense? Elexín suspense porque sempre me chamou moitísima atención, non? Aunque eu coido que sempre fui un gran lector de narrativa americana, inglesa, etc. Cando escribes con unha idade, queres volver atrás, claro. Os meus primeiros camiños era Agatha Christie, Conan Doyle, e eu recordaba esa sorpresa que tiña a veces nos finais, non? De negritos, dicía, eu serei capaz de escribir unha novela que cando remate o lector quede cabo casi como me gustaría. Cando gañei o anterior premio, Vilar Ponte, un dos xurados, que é o cronista oficial de Viveiro, dixo: Óscar, non te sorprendas, isto é algo que levabas e acumulando, e chega un momento que se tes a capacidade o volcas en calquera faceta da vida, como un pintor, como outras cousas. A creación artística que ten que sair. Si, eu non teño o meu inspiración, quer dicir, eu esta novela salín porque baixei a rúa e iba un señor que eu considero que no seu momento tuvo que ser algo imponente, degolado sobre un andador, camiñando metro a metro, e eu fui detrás del 100 metros e dixeme, que sería da túa vida? E xa me din a volta. Vamos a desexarlle que teña tan bo percorrido, ou mellor que ten as pegas, pero esta é unha historia que nace e morre, non forma parte dunha saga. Non, bueno, nas sagas, as historias rematan, teñen os personaxes que teñen evolución, pero son autoconclusas. En este caso, e nunca mellor dito, é unha historia que nace e morre. É a historia dunha vida, e as vidas comezan e rematan. A última vez que nos sentamos xuntos esta historia se estaba cocida. Que estás cocendo agora mesmo? Pois agora estou, como lle din un descansiño a Saladino Mariño, pero un día chegou e dixome, que estou aquí, sácame outra vez da caixa. Pois ca morea de personaxes que o acompañan nas súas investigacións, pois eis aí estou, unha historia que empeza no ano 60 en el Junquito, que é unha poboación de Venezuela, de migración, unha serie de personaxes que emigran dende a zona de Carballiño, precisamente de Boborás, cara a Boborás, cara a Cova da Gafa, cara a Pazos de Arenteiro, cara a Ponte do Sepulcro, cara a Ponte da Cruz. Son uns lugares fantásticos. Fantásticos. Un lugar que, coido, son lugares que son bastante descoñecidos en xeral para a poboación ourensa. Sí, para a propia provincia. E é sorprendente porque é unha das zonas que está moi preto da cidade e que ten unha fermosura, formidable. Pois seguro que nos convidas a pasear por ali. Cruzar esas pontes. Si, eu primeiro vou só, e voume buscando. De vez en cando, unha das localizacións é un sitio que chama a Cova da Gafa, que é unha pequena construción feita sobre a pedra, foime complicado de atopala. Entón, ao final, atopei un señor e dixeme, pon un chaleco, que andan de caza. Entón, foi un co chaleco amarelo, xogando unha vida para topar a Cova da Gafa, pero topei. Pois
nun futuro próximo, espero que non teñamos que esperar 2 anos, Bueno, a ver se nos sumerximos nela tamén nós. estas cousas son lentas e a mí gustame darlle espazo ás cousas, porque sí, podes publicar, podes facer as cousas máis rápidas, pero bueno, as cousas boas teñen que ter Vanse ese esperar. pouso, sí. Eu prefiro que sexa así. Óscar, un placer, parabéns polo novo recoñecemento e volveremos falar desa parte do amor pola literatura que vai na xenética, pero deso xa nun capítulo á parte. Non capítulo aparte. Pois moitísimas grazas, Laura, é sempre un placer estar aquí a teu carón. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.